Benvindos ao meu canal Mundo da Tavares. Hoxe vou contar para voces unha aventura que parece a saída de un conto de fadas, mas aconteceu dentro do IMVU. Eu entrei en unha sala chamada Castelo Encantado. Logo de cara, vi torres gigantes cobertas por néboa, llanelas iluminadas por velas e un portao de ferro que se abriu lentamente cando meu avatar se aproximou. Foi como atravesar un portal para outra dimensao. Lá dentro, o ambiente era cheio de detas armaduras antigas aliñadas. Nos corredores, cuadros misteriosos. Ollando para mí me salóes enormes iluminados por lustres dourados. A cada paso, eu tiña a sensación de estar dentro de un xogo de investigação. De repente, un grupo de xogadores me chamou. Tavares, estamos tentando resolver o enigma do castelo. Quer ayudar? É claro que aceitei. Descobrimos que en cada sala había pistas escondidas, libros con mensaxes secretas, portas falsas e até espellos que levaban para pasalles secretas. Unha das salas, cando clico unha lareira. Meu avatar atravesou a parede e apareceu un corredor secreto cheio de tochas. Foi incrível. O momento máis tenso aconteceu cando encontramos unha sala trancada. Para abrir, precisábamos juntar símbolos espallados pelo castelo. En cuanto procurábamos, algúns xogadores simulaban guardas do castelo, tentándonos impedir. A cena parecía un xogo de RPG. Ese o con acento agudo que improvisado é moito máis divertido. Depois de quase unha hora explorando, conseguimos abrir a porta. Dentro dela, había un trono enorme de cristal cercado por flores brillantes. E ben no centro, un baú dourado. Cuando abrimos, o chat inteiro explodiu e conmemorasoes parecía que todos tínamos vencido unha misao juntos. Esa experiencia me mostrou algo especial no IMVU. Na osao SO con acento agudo as salas que sao mágicas. Mas tamén con acento agudo a creatividade das persoas que participan. Cada detalje, cada improviso, transforma un simple escenario. É unha historia inesquecível. Entao, se você gosta de misterio e fantasia, nao perca a chance de explorar un castelo no IMVU. Quen sabe o que pode estar escondido atrás da próxima porta.